A ver, a vivenda é evidente que é un ben básico, non? Como é a alimentación, como é a educación, como é a sanidade, e a situación que estamos a vivir agora é que a vivenda está a ter un prezo que é inaccesible para unha gran parte da poboación. Hoxe en día, pois, as persoas que cobran o salario mínimo interprofesional pois, teñen serias dificultades para poder pagar un aluguer e, polo tanto, é a problemática probablemente máis importante que está a ter a sociedade neste momento. A política do PP en materia de vivenda dende a Xunta realmente é desastrosa. Un exemplo gráfico é o que aconteceu en Lugo. As últimas vivendas que se construíron nesta cidade foron no 2008, cando estaba o BNG no goberno da Xunta, en concreto, ademais, na Consellería de Vivenda. Cando entra Núñez Feijóo, o 1 de marzo do 2009, paraliza todo o proceso de construción de vivenda pública. En todos estes anos, dende aquel momento, non se construíu unha soa vivenda. Iso, dende logo, é desastroso. Eu creo que o principal neste momento é que se empeza a construir dunha vez vivenda pública. Realmente, nos outros estados de Europa construíse moitísima máis vivenda pública que no Estado español. Pero que neste caso é realmente ridículo, non? Falábamos antes de 0 vivendas construídas en 16 anos, e iso, dende logo, o que fai é dificultar moitísimo o acceso a unha vivenda digna. Para poder regular os prezos, o máis importante é que a Administración, neste caso a Xunta, construa a vivenda pública para que sexa de acceso a todas as persoas que máis o necesitan, que teñen as rentas máis baixas ou que teñen serias dificultades para poder acceder a un piso ou unha vivenda digna.